Foi un acto sinxelo, pero emotivo. Nel estiveron presentes familiares, amigos, compañeiros e tamén autoridades. Dabas así cumprimento a un acordo plenario aprobado por unanimidade en febreiro pasado, a unha proposta que facía Rianxo en Común, pero que tamén respaldaron o resto de grupos que compoñen a corporación municipal. Poñerlle o nome de José Manuel Abuín, Chema, ao pabillón municipal. Unha instalación moi ligada a él, na que exerceu a labor de conxerxe durante máis de 25 anos, ata que un tráxico día, repentinamente, se foi. Moitas gracias a todos por vir hoxe. A familia, repito, estamos encantadísimos de que o pabellón leva o seu nombre. E sempre dicía que os chavales tiñan que vir ao poli a mallar. Tiñan que estar aquí todo o día metidos. Mentre estaban aquí non estaban en outros sitios por aí, fumando no campo de arriba ou por aí allá. Ele era o que dicía sempre. E realmente ele aplicaba. Ele estaba aquí traballando, e faltaba un pa pachanga, salía á porta e o primeiro que pasaba, en vez de ir para baixo, vente, fai nos falta un, deixo uns tenis, e viña para dentro. El facía eso. E non só eso, cando facía falta xente para un equipo de voleibol, para a Unión, para un equipo de fútbol sala, ele sempre buscaba a xente, sempre trataba de meter a xente no deporte, porque sabía que os chavales viñan para aquí e aprendían valores. Non só aprendían que o deporte é sano, aprendían a ganar, a perder, a levarse ben cos compañeiros. E iso é o que ele trataba de infundir nos chavales, sobre todo nos chavales, pero tamén na xente maior. Hai que celebrar que este pabellón vai a levar o nome de Chema, que se xa para sempre o pabellón de Chema, e celebrar que se está reconocendo tanto a súa vida como o deporte, o seu traballo e o seu esforzo en prol da figura do traballo público, como decía, no deporte. No acto tamén falaron o alcalde Adolfo Muiños, o edil de Deportes, Xusto Ordóñez. Os dous tiveron tamén palabras de lembranza para Chema. Unha vez descuberto o rótulo exterior e tamén unha placa conmemorativa no interior das instalacións, desenvolveuse posteriormente un encontro amigable de antigos compañeiros e integrantes do Club de Voleibol Rianxo, deporte que xunto co fútbol foi outro das súas paixóns, o que axudou a medrar e a converterse nunha disciplina con numerosos seguidores na vila.